Buenas tardes, muy buenas tardes, otra vez estamos por aquí de directos como cada día a su hábito de media. Nada, como siempre muy agradecido a toda la gente que se está conectando ahora mismo a estos directos. También súper agradecido a todas las mensajes que me llegan, ya no uso por Instagram, sino también por otras redes. E incluso a mis cuentas personales de agradecimiento. ¡Wow! Por aquí a Mary Chapelas está preguntando dónde está Mario. Efectivamente. Como veríais en las historias previas a este directo, hoxe quien veo directo es Hola, soy Mario. A ver si se anda por aquí, pero ¡wow! ¡Qué energía, Mary! Con Mario, a ver si se conecta ya. Conectando con Boiro. ¡Boas! ¡Hola! Por aquí no sé si bichas en los comentarios, ya te están aclamando. ¡Que salga ya! ¡Que salga ya! ¡Que quiten ese de ahí! ¡Que salga Mario! ¡Salga Mario! Pero eso no vale, porque conoce, si llamas Chus. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Olevas? Ben, estou vivo, estou na casa, vou adestrar de vez en cando, teño aquí un enjómetro desas, de man unha máquina de remo desas, e pouco máis, non sei, non hai moito que contar, pollo. Bueno, a xente que te sigue polas túas redes, o ve, non? Que non lle paras de dar aí ao tema do remo. Moito máis que compartir así do meu día a día. O sea, que te envexo moitísimo, tío. Que me dera a min ter un cacharro destes para poder moverme. Ah, o xo, ese non é meu, o que pasa é que no club de remo, en plan, repartimos todos os que habían entre os senior e tal, eu a min tocou un bo, porque fun dos primeiros en collelo. E como é iso de ser remeiro? Porque cando falei contigo, dixen, che, a ver, contame cousas sobre ti e tal, e ti, bueno, a destacar, o de YouTube e o de que son remeiro. Pouco hai que destacar sobre ti. Bueno, tampouco non sei como é eso, pois empecé a remar cando tiña 12 anos, pois ainda así, bueno, deixei un ano, distime, que vou fazer da miña vida? Pois bueno, vou ali ao club de remo a pasar así un pouco as horas e tal. Eu non entendo nada de remo, xa te digo así e tal, pero bueno, os galegos, bueno, as equipas galegas son moi boas. Ou é mentira. Solo estamos nós e Ares na CT, que é a lixa en plan boa, a mellor lixa. Despois o resto, bueno, hai a lixa B e tal, pero nós e Ares somos os que estamos na lixa na boa, na española. É que sempre que saen así, non, deportistas como de remo, super top, soen ter, bueno, nacionalidade galega, non? Non sei, eu falo... Sí que moitos... Porque, bueno, claro, eso sempre é así, guai, é así, porque os que destacan son os que levan para o País Vasco, é así, en plan, joden aquí o talento gallego, entón se li levan porque li pájalle dinero, é así, entón son moito máis guais, porque reman no País Vasco, non riman nun puto club de merda gallego. É que, non sei se isto era certo ou son cousas miñas, pero recordo que había un deportista olímpico galego que non contaba él a súa historia, creo que era piragüista, que pola súa vida normal iba a panadería a traballar, e polas tardes, cando se iba a panadería, iba a entrenar para as Olimpiadas. Home, si é piragüista, o único que non sou piragüista é David Cal. Bueno, non, con eso ajo máis, pero... Ese non. Pois non, non sei. Bueno, a ver, sí, é que, en plan, o remo sí que é sí que é amateur, en plan, hai moi pouca xente que sea profesional, en plan, en remo, o sea, que se dedique solo ao remo, vamos. Bueno, eu sei que ti sigues estos directos, e sabes que aquí hai preguntas serias e preguntas trascendentais, sobre todo porque ti eres un incitador ás preguntas trascendentais. Non sei, ao mío estamos tendo unha conversa super seria, super tal, e aparece por aí un comentario de hola, son Mario, en plan, non sei que, non sei cuánto, hablas de outras cosas, me estoy aburriendo.
Buah, qué puta movida, qué puta rayada, tal, eso no interesa a ninguén. Es que así. Pero voy a hacer una pregunta seria, primero, porque a lo mejor a la persona que te mandó, pues pregunta totalmente en serio por su futuro. A ver si a topo, porque aquí está. Hola, esto es toda publicidad de marketing. ¿Qué consejo nos darías a los novatos en este ámbito? ¿Qué consejo? Pues, ¿qué consejo? Buscar prácticas boas nun sitio chungo ou facer un máster que coste moitos cartos. Eso é un moi bo consello. Sí, y cosas de estas. Por exemplo, si creo que facer un máster que coste moitos cartos é un dos mellores consellos para traballar en publicidade, porque senón vas ¿Te curraste en alguna agencia o así? No, no creo en ninguna agencia, porque nunca fixen práctica en agencia, así que tampoco no. A ver, como moita xente que fixo publi, despois da carreira quedaba moi queimado de publi, en plan de publi en sí, vamos, o sea, que en publi non dá só publicidade, en plan diseño, edición, tal, hai moitas cousas por as que tirar, pero moita xente sí que quedou moi queimada de agencia publi, en plan en sí. É que mi irmã tamén estudiou iso e non se está dedicando para nada, en plan, non lle interesa. Chao, Tamén pues, se xente dedicou. sí que se está traballando en publi, pero moita xente non, e tampouco. Moita xente que está facendo máis de profesorado, hombre, máis de profesorado, e vos. Pregúntate tamén para si por aquí. É que o problema é que a xente que te coñece vai faiche preguntas como ti as faz. Que opinión che merece a Tonos? Entendo que, non sei, debe ser unha perruquería ou un pafeto, pero... Tonos, a Tonos é unha das máis icónicas discotecas de Boiro que leva pechado bastante tempo xa agora non, creo que fora por ajo de droga ou algo así, obviamente, como todo aquí. Sí, era como o icono da noite así, da movida boirense. Sí, agora está un pouco en decadencia, o sitio está medio a caer, é un sitio enorme, pero sí, a Tonos, Tonos a proof, a Tonos é a puta hostia. Era, agora está morto. A todos no sé si puede ser que tengan diante un parking súper grande. Sí, está justo al lado do parking do día, sí. Buah, tío, qué recuerdos. Es que yo de cativo iba no verán a Boi, ¿no? Siempre nos quedábamos diante de a todos. Pero si no me La ves mía Santa familia. Comba, pero eso queda molón. Bueno, aquí había xente que iba a salir a Santa Comba, que como en plan, Dios mío, xente más matada. Joder, tío, que Santa Comba es Santa Comba. Eu creo que nunca fui na miña puta vida a Santa Comba, ¿verdad? O mellor pasei por aí, pero... Próximo directo con Mario en Santa Comba, ensinando en Santa Comba rollo, galegos polo mundo. Santa Comba, va a ser Santa Comba. Vamos a ver, por el mundo, ¿eh? Forma parte del mundo, Santa Comba. Joder, otra cosa no, pero exportar cosas a Santa Comba, misma. Tenemos, bueno. Hay que hay de todo. A ti hay una cosa bueno, que te siga también en YouTube y tal. Gústache tocar a fibra sensible, en un tan sensible de ciertos temas. Como por Opina dos ejemplo, tópicos. ¿qué temas? No sé, por ejemplo, rajar de un mal que famos anuncios de Gadis. ¡Hala! Ay, pues no, yo nunca fiché nada de eso, nunca rajar de nada. ¿Qué estás a Bueno, tonto? no vamos a decir rajar, pero sacar de ahí a puntilla a ciertos temas y darle otra vuelta. Yo no diría sacar puntilla ni rajar. Yo diría hacer un análisis científica, comprobada, cun método científico testado, e así, entonces é como coñecemento bo. Non é opinión, nin é nada, é opinión miña, nin nada. Eso é coñecemento do hosti científico, e así, é. Pero bueno, sí, en plan, a ver, que a xente é así, bueno, a ver, non sei, non a xente en xeral, en plan, todo así ambiente gallego é así, pois é moi, moi queda ben, na miña opinión. E moitas veces, en plan, justo e moito, en plan, botar así merdas por detrás, pero despois a cara nunca di ninguén di nada. Entón, un pouco merda sempre se botou. El tío es que bota pa cara. Hombre, claro que sí. ¿Ti es youtuber o es youtubeiro? Ay, Dios mío, youtuber, ¿quién coño di ¿Por qué eso? te dedicas al YouTube? ¿Por qué haces vídeos?
Ay, mira, o de youtuber, no, stop. Youtuber sin más. O sea, no hay que galleguizar todo. O sea, mira, asumamos o imperialismo cultural anglosaxón en algunos aspectos, no siempre, pero bueno, es lo que hay, no tenemos que hacer allí. Pues mira, fajo vídeos, pues no sé, paréceme entretido. Bueno, empecé más o menos porque, o sea, vi como que mucha gente que sí que lle influía. De algún xeito que eu dicía ou algo así, en plan, que vi que tiña en plan permeabilidade, que permeaba fácilmente, en plan, na opinión, en plan, así da xente en xeral. Entonces dixen, como que paso un pouco de estar explicándolle o que eu penso sobre temas a cada unha persoa por específico, unha a unha, así que, pues, fajo vídeos e despois que os miren aí. Ah, si xa falei deso nun vídeo, mira este vídeo e tal. Pregunté yo tamén a Miguel cando estuvera no directo. No, o primeiro vídeo non che dou así como un pouco de pau, sabes? Expoñerte así diante dunha cámara, sube o vídeo de YouTube, non sabes que non vai a ver. Non, que sensacións son esas as primeiras? Porque eu sempre lo digo, a min cando me poño aquí diante, as pernas tremen, sabes? Joder, joder. Que Sí. va, no, a ver. O sea, o primeiro día creo que gravara tres de vez xa. O sea, que tampouco, pero sí que era un pouco chungo, sí que era. Porque, bueno, eso é que supoño que vas aprendendo pouco a pouco, porque agora xa máis ou menos de verme tanto tempo editándome, tal, non sei que, xa máis ou menos sei cando xesticulo dun xeito ou cando estou facendo algo, sei como me vou ver externamente. Pero claro, ao principio era como moi chungo, porque tampouco non. O sea, ti sí que te ves nun espello ou así, pero xeralmente non te ves como xesticulas ou os tics que tes, ou en plan as merdas chungas que faz cando te estás expresando ou así. O sea, al principio sí que era raro, pero bueno. Bueno, de xente que me mire, pues a verdade que sí que me dá un pouco de pavo. Porque me miran moitos señores, e despois dijo, en plan, esta xente, en plan, e dime, xente en plan super random, e dijo, esta xente non me entende nada. En plan, e me dice, mi má, que gracioso o vídeo este tal, sempre estás a decir non sei que. E dijo, esta xente non me entende nada do puto vídeo, pero mira, si lle gusta, pues mira, si están felices, pues mira. Sí, pode lle gustar en diferente grao, non? É Sí, como cando... en plan, diferentes lecturas. Sí, que moitas veces lees un libro, compáralo con outra persoa e é un libro totalmente diferente según as cabezas de que non lea, non? Chao. Preguntaban por aquí, isto tamén é unha... Non lle chamaría dilema porque as persoas que fan contido en galego creo que o teñen bastante claro, pero sempre hai... non sei como dicilo, como unha pequena espiña cando se crea contido, que dá moito traballo, porque a xente pensa que facer un vídeo e subirlo a YouTube son eso, 3 minutos falando e pasalo ben e tal, non, hai un traballo moi grande detrás. E se lo hago en castellano e tengo máis suscriptores e a lo mejor hasta me paga YouTube e me hago youtuber famoso, nunca che rondou iso. A ver, que vou dicir? Ah, sí, de eso de que leva moito traballo, sí, a ver, alguna vez sí que leva moito traballo, pero, por exemplo, o vídeo este de Gadis, que, bueno, o todos os vídeos de Gadis que son así reaccións, o sea, eso non é ningún traballo, chejo ali, poño a mirar, a gravalo, editalo, en unha hora e pico teño listo, o sea, tampouco non dá tanto traballo, pero bueno, sí que leva traballo. No, nunca pensaría eso, porque de feito, non teño, todos os meus vídeos non están en gallego. Teño un vídeo en alemán, teño varios vídeos que falo casi todo en español, e teño un vídeo en inglés. Si tú, no, no caso hipotético de que sí que me planteara en plan, ay, hablar en español para ampliar un poco el que tal, no sé qué. O sea, nunca hablaría en español, hablaría en inglés. Porque vos digo hablar español, o sea, que pensas que español, en plan, oh, mi mal, español, hosteme moito, xente que di que, en plan, que apela a utilidade do español, cando despois, en plan, vean a xente que fala español de outros países, xente, o grosso dos falantes de español, que é Latinoamérica, e, oh, putos latinos de mierda, vamos para o outro país. Como en plan, a ver, un pouco paradóxico, pero bueno, o sea, se igual facer falo en inglés, o sea, que vas facer español. Pero nunca che pasou pola cabeza a idea de moitas veces iso, de ter moitos suscriptores, el petalo e cosas así. Non, porque sería contraproducente e non é, o sea, non sei, como que perdería esencia eu mismo, o sea, non sabría que facelo, en plan, que faz en español, o sea, perdería toda a lógica, o meu discurso é porque fajo vídeos, ou así, o sea, non teria sentido. Bueno, esto é unha afirma, bueno, é pregunta, pero póñenche como pregunta, pero casi como afirmación. Como faz para estar sexy 24/7? Bueno, eso
Bueno, non sei que afirmación é, non sei quen pode afirmar iso, pero supoño que non me coñece en persoa, porque dou noxo. Bueno, no, non creo que dé noxo, pero bueno. Eu creo que te coñece en persoa, eh? Non sei, non min que non puxo, pero bueno, whatever. Pois, non sei, é verdad. Supoño que eso depende moito así de criterios estéticos propios, bueno, aparte do que temos si é subido socialmente, así como beleza e tal. Pero bueno, supoño, hai dúas veces para non dar noxo, en plan, fajo que pode para non dar noxo, é así. Alguna recomendación persoal para levar mellor a corentena? Aprender a facer pan, que hai moita xente que lle gusta moito, aprender a facer pan agora. Eu estuve, pois mira, é que xeralmente como, bueno, sí que me gusta cociñar, pero últimamente estaba sin cociñar nada estes días para matar o tempo, e así, en plan, xa puxeme moito a cociñar tamén, en plan, cousas rando. En plan, porque claro, matas dúas oriñas, xa, si te pos así ao tonto cociñar, dúas oriñas matalas, así que hai que cociñar, e así, supoño. Ah, e xogar aos Sims, descargar aos Sims, que está o 75% de desconto, e botando aí uns servicios aos Sims. Pero ti eres fan dos Sims, rollo, de verdad te gusta? O é por, sí, que gracioso os Sims? No, os Sims molan, como que gracioso, o sea, son graciosos, pero os Sims molan, o sea, non é en plan coña ni nada, o sea, molan os Sims. A ver, obviamente, hai grados de ser fan de cousas, o sea, non tan fan de seres como dos Sims, pero, o sea, é distinto, pero sí que me gustan os Sims, non sei. E a ti nos Sims, é que eu tamén son super fan dos Sims, pero a mí gustame construir as casas, despois vivir, non. A ti que te gusta? Levar a vida dos Sims ou facer un ñiquiñica, chucharse, cosas destas, ou construir a casa? Mira, spoiler, mañá vou subir vídeo novo e vai ser un gameplay dos Sims coa familia que fixo Ana Pontón no vídeo daquele. E vai haber, moito drama, moitos enxaños. Que hai convidados especiais, así que ai, non sei, que non me acordo que era a pregunta, xa me engolirei co vídeo ese, pero sí, bueno, tamén me gusta construir, pero justame máis en plan vivir así o drama, xa lle xe unhas historias así a, en plan, darlle como sentido ás súas vidas, así a súa historia vital. E ti eres dos que asasinan na piscina, dos que quitan a porta da cociña? Ui, bueno, eso non podo dicirlo, porque todo será revelado no vídeo de mañá, como me gusta a min asasinar aos meus Sims. La promoción. Na clica aquí. Pois non, estaría atenta, que son super fan, en plan, moi, moi fan tamén. E me comprei moitísimas extensións que ao final, bueno... Eu só teño dúas, pero teño as dúas importantes. Cales son para ti? Teño unha que é de Strangerville, tens os Sims 4? Sí, os 4. O 4 é no que te podes mover no mapa. En plan, que hai unha praza xigante, podes ir a cafetería. Sí, podes ir aí e tal. Pois teño unha que é de Maxia, que podes ir ao mundo en plan de Maxia, podes salir en plan a aprender así mierdas e así. Pois teño outro que é de Strangerville. E cantas horas viciaches ao Sims sen parar? Pois mira, estes días demasiado xurche real que onte non, casi non, o sea, porque tamén comprei un portátil novo, penso que é por iso. En plan, tiño os ollos putos destrozados de mirar pantallas, o sea, xurche que onte non encendi o ordenador porque non podía, o sea, en plan, tiño os ollos horribles, estou algo mellor, pero moito, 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 moito mal. Que grande. Bueno, esto estaré interesante. Para Mario, esto del Instagram galego, ¿no es un poquillo extremista? ¿Tú qué piensas? A ver, no creo... ¡Merda a cara! ¡Meña, merda a cara! Extremista no creo que sea la palabra, pero... Bueno, a ver, está bien la iniciativa, pues sobre todo para chejar a públicos... no sé, a xente no tan... Porque, claro, en Twitter sí que hai moita xente que está así moi metida na movida así galleguera, así, en plan, están todo o día a dar a puta nota con el puto gallego, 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 gallego. E eso, en plan, o do isto en galego, en plan, como iniciativas como esa, pois sí que chexan a... Ainda que sexa pouco,
pero contido en na lingua para un espectro máis amplio de poboación e así. Bueno, xa se ve en plan sobre o número de seguidores, sexa que sexa xente existe, o sea, en plan. No, pero está feito tan para o que acabas de describir, Para chegar a máis xente, non os o Gali Twitter, que xa estamos todos convencidos, non fai falta convencernos máis. Sí. Os putos modelos, os putos peores, mío, que pesadela de xente. por aquí... Va, este igualita que de antes. Pides perdón por ir a 8M que provocou o coronavirus mundial. Fixámonos unha foto e todo. Bueno, un pouco sin máis. En plan, bueno, sí que me dan moita risa, sí que usen en plan o do 8M, así que como en plan, a ver, hubo 40.000 mierdas máis que o puto 8M, o sea, o puto 8M, a ver, sí que vai xente, pero bueno, tampouco non sei, no, un pouco sin máis, non pido, pero, o sea, un pouco sin máis, non sei. O puto 8M, putas feministas a propagar o puto coronavirus e quedaran na casa, hostia, están aí a pintar a puta mona a propagar coronavirus, hostia, como os odio. É moi gracioso porque os días seguintes da Mani, os primeiros a empezar a caer foron a extrema dereita. Que tal? No hai caldo. Ah, no hai caldo. Bueno, estuvo bastante ben, en verdad. O sea, eu pensaba que iba a ser moito máis tráxico do que foi. O sea, estuvo ben. A ver, obviamente, en plan... E para a Jalleja ten que haber alguna cousa así en plan gallegueira básica, en plan, claro, hai caldo, en plan, comer caldito e tal, non sei que teñen que ser, o sea, para que o asalto na Jalleja ten que haber algo así, porque algo totalmente en plan da época contemporánea así, obviamente, nunca van a aceptar. Por lo menos con este goberno. Pero sí, estuvo ben, así, en plan, xente moi maja, así, fomos ali e tal, grabamos a movida. Bueno, fixeron así un pouco de tixeira, obviamente, porque a mí ser así moi lencuereta, ser así, pero estuvo ben, sí, non sei, estuvo gracioso. Bueno, que aparte, bueno, a ver, porque votaron xusto cando empezou toda a movida do coronavirus e tal, e o noso programa votaron como ás 2 da mañá, como en plan, a xente dicíndome, en plan, falándome despois pola mañá, ás 8 da mañá, a mi má, que ben estuvo o programa onte, como en plan, non me engaño, que coño vou estar hasta 2 da mañá para ver o programa. E a xente viva, eu si que vi, tal, non sei que estuvo moi ben, e digo, oh, moi ben, aléjame que cambiara a tua vida, porque eu nin o vi. Ese é moi normal, cando, non sei, os actores, actrices, cando lle falan das súas series, pelis, dino, é que eu nin a vexo, en plan... Ya, que da cringe, velo, como en plan, estás te vendo ti aí, en plan, e dices, tipo, pa que os te dixen eso, dios, que asco, que coño faz, non sei que, xa dá moito cringe, así, mira, te tiro, pero bueno. Ti ves os teus propios vídeos? Algún sí que os teño visto moitas veces, porque sí que me fan moita risa. E dijo, mi má, tal, mi má, que puta risa. E a veces en plan, como que medio astraio me dijo, buah, que cousa máis guai, tal. E, ah, no, que fixen eu, claro, por iso me gusta tanto, porque fixen eu. A ver, obviamente, en plan, co tempo, pues, vas-te aburrindo, en plan, do que faz, e dices, tipo, fe, puta merda, tal, non sei que. Pero sí que, algún sí que os vexo moitas veces. Outros non os vi nunca, porque dijo, en plan, fixen, e dijo, pues, agora subo, porque me da pereza, en plan, xa lo hai sin subir. Pero que tampouco non... Sí, sí que os vexo a algunhas veces. Non me dá así moito cringe, así, porque, claro, teño todo o control sobre o producto. Si é como en plan o que vou, é como a saber o que poñen. Pero, claro, se o fajo eu, sei o que puxen. Non te chega o mellor... Non sei, depende o que fagas non no teu día a día ou como leves a tua vida, pero non te chega moitas veces a mellor cansar facer moitas cousas destas? A cansar? Sí. Que comezas con moita forza, con moita ansia e tal, pero que, non sei, en plan, pero traballo, vida persoal, cousas que aparecen polo camiño, é dicir, que son moitas cousas que tens que facer nun día, ao mellor acaba cansando, non? Xa, no, a ver, no, porque tampouco non publico moitísimo, xa, en plan, o último vídeo que publiquei creo que foi 2 semanas ou 3, e xa o tiña gravado desde antes, en plan, na cuarentena. En plan, joder, porque aparte hubo un día para grabar, o sea, de feito, onte que grabei en plan vídeos, en plan grabei 3 de vez, despois en plan vos montando que non apetece, o sea, en plan, tampouco non, o sea, é fácil de organizar, vamos, non é como en plan, o que sei, como isto, que tens que estar todos os días, hace toda a tarde, facendo, en plan, fajo cando me da a jano, o sea, non é,
Non, o sea, non... Non tiñas identidade. Non te tes data postas. O qué? Non te tes unha data posta, rollo, como moitos youtubers que din ei, os domingos, de... saco vídeo. A ver, sería o idóneo, pero, o sea, non teño a ansia para darlle tanto, tanto esforzo ao proxecto tal, nin tampouco, o sea, non creo que, o sea, tampouco non creo que faja así, o sea, a diferencia, porque tampouco non teño tanto tempo, tanto contido para producir tanto, o sea, en plan, vaya, o sea, tens que escoller o, entre trabajo de calidade, se se pode chamar calidade o meu contido, ou en plan publicar moito, o sea, podes publicar un vídeo todos os días de, sei, en plan comer Doritos Challenge, en plan, ok, en plan, podo publicar eso, pero, o sea, tampouco non teño medio interese. Pregunta por aquí nos comentarios se recomendas cousas para consumir online estes días. Mira, pues recomendo, bueno, podría recomendar moitas cousas, que podo recomendar? Mira, vou recomendar dous youtubers, xa que estamos en plan, xa que estou así aquí por ser youtuber e así. Unha señora que se chama Doña Ángela, que é de México, que ten unha canle que se chama De mi rancho a tu cocina, que fai recetas e así. A señora é momaja, e facer cosas mi hijo tan motos. E tamén recomendo a unha señora que é de Manchester, que se chama Juno Birch, que, bueno, é drag queen máis ou menos, pero, bueno, si sei se queda drag queen, pero fai vídeos en YouTube tamén facendo gameplays dos Sims e están que puto flipas. O sea, os putos dramas que monta esa señora nos putos Sims son o puto mellor. Por favor, ide mirar a puta... Bueno, está en inglés. Se vedes inglés, ide miralo. Si non, pois, pues, mira, só los atañar. Xa, bueno, sí, claro. Pero ten así un acento un pouco en plan así, fala inglés errado. Entón, non sei como irán os subtítulos así, así que non sei. Algunha vez atopaste con algunha canle así desto que estás explorando pola plataforma e tal, atopaste algunha canle de vídeos que dixeches la virgen, eu aquí non volvo a entrar na vida en YouTube? Sí. Puf, moitas veces, a ver, o que pasa é que non me acordo, porque en plan, como que en plan, o teu cerebro con os traumáticos como intenta en plan bloquealos e tal, non? Pero sí que non te vedo, o sea, de feito teño algún en mente, pero obviamente non o vou dicir así, porque eran gallegos. Me daba un pouco de cringe. Bueno, unha vez vira unha que era como en plan, subía solo vídeos en plan, como bailando con... era unha tipa, en plan, non sei onde era, pero era gallega, por o xento. Subía solo vídeos en plan bailando con mi madre, era como en plan poñía o vídeo como en plan na coqueta ou algo así, estaba en plan bailando, que sei, unha canción de reggaetón chunga que suena aí. Ah, non, o mellor de todo era que tiña vídeos en plan. Ela falaba en español, pero facía como que a nai que era moi graciosa, a nai falaba en gallego. E a nai facía como o mítico en plan dos cómicos heteros que falan así en plan ese é todo, eso era todo gracioso que fan. Pois a nai era así, ela falaba español e a nai que era así como unha palurda en plan chungo que estaba gracia, falaba en gallego, falaba así. Era moito asco. Non me acuerdo como era, pero quero buscarlo outra vez. Que tiña en plan xente detrás seguindo esa conta? Ou era unha conta que non entendo? Tiña comentarios, é así, en plan de xente de Latinoamérica. Ah, que graciosa tu madre, saludos desde Perú. non é gracioso, é chunguísimo, é grosísimo. Pero bueno, xente, por justo yo que lle justa, non sei. Que máis se andan preguntando por aquí? Vale, perdón, estou lendo. Por que crees que YouTube en galego non acaba de asentar, pero si Twitter ou outras redes? Non sei se non asentou realmente ou... A ver, non asentou porque somos catalanatos. O sea, Twitter sí que se asenta porque Twitter... Faste unha conta e podes escribir merdas e xa tes Twitter. O sea, xa eres galituiteiro ou que te queres chamar. O sea, para YouTube requiere un esforzo e uns coñecementos máis ou menos previos, en plan de inserción, de gravar, de edición, de ti saber presentar un discurso, tal. En plan, claro, porque sobre todo, moita xente en Twitter pensa que está como facendo a súa obra magna del gallego por puto tuitear e pavo, que non faz puto nada, estás puto poñendo en Twitter, non me jodas, en plan, que coño. Claro, sí, o sea, é máis difícil crear rede en YouTube, en plan, de xente que fa junto en YouTube porque requiere un esforzo, en plan, Twitter ou Instagram, pues no, o sea, en plan, pues si máis. Está Miguel escoitándonos, a pregunta é, ti, que prefires, en plan, poucas contas, poucas canles ofrecendo contido de calidade ou moitas canles, eso, en galego, pero
votando mierda. A ver, está Miguel, porque creo que es así que lea la respuesta de Miguel. Mira, a respuesta, o criterio de Miguel no me importa, porque es un cheo de mierda. Bueno, creo que fue, o sea, como en todo, fue falta de todo, sí. O sea, también fue falta, en plan, canes de mierda, como fue falta cosas súper elaboradas y profesionales, sí. Pero, no sé, creo que un punto medio, sí. Tampoco, porque aparte, a calidad también es un criterio más o menos. O sea, sí que hay patrones para valorar la calidad, pero también bastante criterio subjetivo. O sea, a mí lo que me parece de calidad, y a mí, a otra gente parece que hay una puta mierda. Como en plan, no sé. No, de calidad, por ejemplo, refírome a una boa edición, boa calidad de la cámara o que for, no sé. O hacer vídeos vos, digo. Sí, sí, contigo. Sí, fue falta. Bueno, creo que, en plan, las medias tintas nunca ayudan a nada. Creo que fue falta vídeos que se vean muchísimo nojo, que vean mucho asco, y después vídeos en plan guay a tope, en plan profesionales, en plan no como en un medio así. ¿Qué traen por aquí? ¿A qué te dedicas actualmente? Pues son community manager, fago como diseño gráfico en plan freelancer, así, básicamente. Bueno, bueno, sí, eso básicamente. También doy algunas clases de alemán o así, pero porque no creo ningún que quiera aprender alemán. ¿Quién quiere aprender alemán? Poca gente, así que doy poco. ¿Cómo has hecho el polo alemán también? Como una lengua, en plan de estas extranjeras, no instituto, pero ahí empezó, o amor a filosofía alemana. No. Buah, mítico. En plan, no, empezó porque yo quería ir de Erasmus a Suecia, pero no me dieron para Suecia, y darme para Alemania. Así que dicen, ups, mejor tenía que aprender algo de alemán, ¿no? Fumo clases de alemán, o sea, en alemán, cuando estuve en Erasmus no aprendí una puta mierda, o sea, algo sí, pero no aprendí una puta mierda. Después, cuando acabé la carrera, estuve un año viviendo en Alemania y sí que aprendí en alemán. Ya está. Finalista, no me voy a tomar con eso. Bla, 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 siempre lo mismo. Vale. ¿Qué opinas de la polémica ortografía de Ribeira? Bueno, ya no hay polémica porque acaban de aceptar que se convence. Y bueno, supongo que, bueno, como muchas cosas que pasan por aquí cerca, pues un poco así, un poco no, mucha vergüenza allá, pero bueno, un poco sin más, no sé. O sea, bueno, a mí gustaba porque me daba así para hacer en plan como chistes de vez en cuando, ¿eh? Sí, en plan, creo que Ribeira no era ni con V ni con B, era con W, así que era Ribeira. pero ¿cómo se puede llegar a convencer a mucha gente, sabes? Porque ainda hay muchísimos problemas de este tipo que son al final parvadas y hay cuatro personas que tienen cierta influencia y consiguen que se mantengan cosas así. ¿Cómo se llega a convencer, ¿no? para cambiar estas cosas? Porque estamos viendo. Yo creo que pasa en eso como en muchas cosas, que es como falta de perspectiva, falta de conocimiento de otras realidades, porque obviamente en plan, como, a ver, ¿cuántos sitios puede haber que se llamen Ribeira en Galicia? O sea, yo personalmente como coñezo como mínimo de eso o algo así, tiene que haber muchísimos más, ¿cómo es posible que único Ribeira en toda Galicia, que sea en Gallego que escribe con V, sea ese? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Cómo es eso? ¿Cómo, ¿de dónde ven esa etimología? En plan, creo que gente que llega un poco igual, o sea, al final, como en plan, siempre fue así, siempre fue así, eso está. O sea, en plan, claro, si siempre fue así, que ti recordes, ti que tes 7 años, en plan, ¿cómo que siempre fue así? En plan, no hay documentos históricos que constaten que nunca fue así, que empezó a ser así hay 15 años, en plan, no sé, gente, pero bueno, no sé. Sí, falta de contraste con otros casos, sí. Preguntaban también por aquí, que va un poco de relación, porque Ribeira, toda esa zona de la costa, quedache en la tua zona, no la topo, pero voy a decir, aquí está. Pregunta, ¿por qué falan castellano en pueblos como Boiro, complejo de nuevo cosmopolita? Bueno, yo creo que ahora... Yo creo que ahora que se está dando bastante o fenómeno a inversa, porque obviamente en plan antes la gente falaba español porque claro, era como identificarte con una clase, en teoría, más alta de gente o gente más educada, en plan, ah, falo español, tal, que educado, tal, no sé qué, no era un aldeo así.
Pero bueno, obviamente, joder, obviamente paradigma cambio, porque o sea, sendo da aldea, non tens por que ter ninguna desvantaxe co respecto a gente que se xe dunha urbe en canto a acceso a cultura e tal, o sea, porque bueno, con internet podes acceder ao que che dea a puta jana. E agora creo, vexo moito, en plan, sobre todo xente que os seus pais eran galego falantes e lle falaron español, e que despois que vai a universidade ou vivise a outro lado ou tal, e despois volve e fala gallego, fala gallego. En plan, despois de, claro, estar, deixarse da presión de toda a xente que coñece toda a súa vida, ou mellor, en plan, estar en outros contextos culturais ou tal, sí que empeza a falar gallego por eso. Creo que, de feito, é xo que está pasando, que xente, en plan, como que, bueno, non quero dicir en plan de baixa cultura, en plan, que non teña estudos, pero en plan, xente máis retrasada mental, que exige, en plan, pensando, identificando que falar español, en plan, é como máis culto, refinado e tal, fala español e xente que pues, que ten acceso a outro tipo de cultura, pois pues, fala gallego, pois, pues, non sei, pues, por compromiso, porque lle parece mellor, porque lle parece máis culto, porque xente, pues, non sei, por varios motivos. Creo que está dando bastante jolo o fenómeno inverso. Pero sí que en español sí que é moito en plan, señora mítica paleta, en plan, ai, non sei que, non sei cuánto, non sei que, non sei cuánto, non sei que, non sei cuánto. Como en plan, señora, das puta vergoña, cala a boca. En Boiro, bueno, Boiro, esa zona sigue se mantendo moitísimo, porque as pocas veces que, bueno, fun recentemente por ali, sigue se dicindo de Puebla. Ah, sí, sí, todo o mundo. Bueno, de feito, a min costa non dicir en plan Puebla, porque é como que xa teño tan interiorizado en plan toda a vida, pero sí, todo o mundo de Puebla. Non sei por qué. Bueno, é que claro, é que o sea, eso sí que leva moito, moito tempo. Unha vez un pavo que era pobre, en plan, dixérame, guai, que... bueno, o tipo falaba en plan español, pero claro, como estábamos un contexto en plan de todo falar gallego, en plan, tamén falaba gallego a veces. Porque na pobra sí que son moi españolitos, en plan, son moito de españoles, así. En plan, dixía, ai, sí, pero meu avó tal, xa tiña documentos do 1800 e pico que se escribía a Puebla, non sei que, non sei canto. É como en plan, claro, pode ter documentos do que puto queira. Outra cousa é que sexa etimolóxicamente correcto ou que este en Curcunda... Joder, está en puto Galicia. Por que crees que está en español? Porque estamos sometidos ao imperialismo cultural español. Por exemplo, pode ser, o sea, todos os putos... Tamén había documentos onde estaba escrito güero. Moitos documentos onde estaba escrito güero. E ninguén di boiro, ninguén se lle pasa pola cabeza a dicir güero. Todo o mundo di boiro. Como en plan, non sei, porque hago documentos, tamén podo facer bajo un documento, jardou aí 900 anos, mima un documento de 900 anos que decía tal, non sei que, ten que ser verdad, porque di un documento, claro, obviamente. Ti que argumentos lhe darías a estas persoas que eu xa hai moito tempo que xa non discuto por Twitter, nin por calquera outra rede social, pero es que che chegan ali, ao mellor ti, lle explicas a orixe desta nova forma, non? Que moitas veces se chama o galego normativo, e intentas explicar, e chiren, é que en mi casa, máis dicho un galego, na miña casa, a miña abuela sempre dixo así. Mira, desde aquí quero mandar unha ameaza formal de morte a toda a xente que dixa, ai, non sei que, eso non é gallego de verdad, eso non é gallego de verdad, o gallego de verdad é o das aldeas, o gallego de verdad é o de tu puta madre, o gallego de verdad é o que fala todo o puto mundo, o sea, xa, que pensas, que porque ti dixas jato, tu dixa gato, en plan, xa falas dos putos idiomas distintos, que pensas, que é normativo, que non representa, bueno, este é tamén outro caso de falta de perspectiva, así, porque en outros idiomas, como o alemán, que tiñen como unha ainda hoxendía unha dialectoloxía moi ampla, moi grande, incluso que incluen dentro da súa dialectoloxía dialectos que se poderían considerar tranquilamente outros idiomas distintos, porque teñen moitísimas diferencias a nivel semántico, a nivel léxico, a nivel de pronunciación, a nivel a todos os niveles, pero síguese considerando a mesma lingua, é o mesmo, é aquí por ter 4 putas diferencias en plan dialectais, ai, sí, pero ao normativo, non sei o que, non sei canto. Fala así igual español en Córdoba que se fala en Argentina. O sea, se ti nunca escoitaras a xente argentina falar, entendelilo perfectamente. No, porque falan puto chungo. Eso sí que sería, o sea, non pode ser outro puto idioma, pero, hostia, son variedades dialectales do mesmo puto idioma, que pasan todos os idiomas, sobre todo canto máis extenso sea a región onde se fala e tal. Pero é que eu non sei, de verdad. O gallego de verdad é o que falaba pero miña abuela dixía así. Miña abuela di teléfono e calacao. Meu pai di arcolito e chamalle as rotondas redonda. Porque dixo meu pai, miña abuela está ben. No. O sea, en plan, non sei.
Sí, eso iba, que son muy. Que, por ejemplo, Carlos Callón ten un libro onde explicaba esa evolución que hoxe non coincidimos que a xente que di, no, a que ayer fun ali a feira, con moitas palabras que xa Ya, están están como muy asentadas en un. integradas y así. Sí, que dentro dun futuro, como isto siga así, ayer dicir onte vai ser estrano. Igual que agora Ya. decimos imposible ou outras formas do galego, que a xente xa lle resulta, como dicir, non, segunda, terza, cuarta feira, que xa nos Ya. parece super estrano cando era algo extendido. Pero claro, moita xente defende esa forma que, bueno, é o que acabas de dicir ti. Claro, a mí o que máis casi me fai sempre é o argumento de, ai, pero a maioría da xente ou sempre se dixo así, é como en plan, como constatas ti o de sempre se dixo así nos teus 27 anos de vida, que tens 27 anos, como sempre se dixo así, ti que sabes como se dixo sempre? Que eu non sei, a xente. Sí. Sí. Non sei. É que moitas veces, eu xa, eu por exemplo xa non discuto, porque se non quentan xa cabeza, tens que dar argumento, bueno, matarte a buscar argumentos Tens que para unha prenderlle persoa. lume, tens que prenderlle lume hasta que morran vivos queimados. Ay, Dios. Que despois isto volvemos a subir, que non os borro. Pero corta. Cal sería a túa peza do armario favorita? Bueno, roupeiro. Do mueble en sí ou en plan de roupa. Supoño que de roupa. Roupa, roupa. A ver, si é da cousa esta de madeira, diría a porta, porque me permite abrilo, é así. Pero se si me dice en plan de roupa, pois... Tecido. Non sei, é verdad. Antes gostaba moito de levar camisas, agora é moi incómodo, é así. Supoño, gostame moito os zapatos. Cousa que é paradóxica, porque uso unha 45 ou 46 e non hai moitas veces talla dos zapatos que quero levar. Así Ya. que supoño que será por iso por lo que me gusta, non sei, por ejemplo, creo. ¿Cantos pares podes ter na casa de Ah, zapatos? non teño moitísimos, pero que teño calidade. ¿Que ti que prefieres, zapato de punta o zapato deste que non ten punta, que está así como parado? Ajústenme os de punta e así para cousas concretas, pero eu non me gusta poñelos e así, pois porque xa uso unha 46 de pé e se os poño de puntas, pois son moito máis grandes. En plan, a ver, obviamente podes poñer o que che dé a gana, teñas o corpo que teñas ou uses a talla de roupa que teñas tan, non sei que, pero as proporcións existen e están pa algo. Eu personalmente prefiro cumplidas. É que a mí tamén, eu calzo tamén un 43-44, xa me parece xigante, cando lle meto, que sei, mítico que vas a unha boda ou calquera festa destas que hai que ir traxeado, metelle un zapato de punta, sinto un pouco crusty el payaso, sabes? En Ya, plan, sí, un es que me pouco. pasa un punto mismo, en plan, como en plan, Dios mío, coño, levo nos putos pés, no, sempre con punta redondeada, así, non puedo permitirme ese luxo. Preguntaban tamén algunhas cousiñas por aquí. ¿Tes unha audiencia concreta en mente a que te enfocas o teu contido? Mima, que mal Como dice concreta, pois mira, supoño que sí, eu intento dirixirme a xente máis ou menos da miña idade ou máis xoven. Bueno, de feito, últimamente vin como un plan que me creceu a audiencia en plan máis xoven, é así. Pero xente máis ou menos xoven da miña idade, gallega ou non, sí, non sei, un pouco si máis. Pero o plot twist despois véñenme señores de que fixera un día? Ah, un día fixera un vídeo sobre o discurso heteropatriarcal onde poñía un exemplo dunha entrevista a Ana Pontón na Gallega, que era un señor asquerosísimo que lle facía unha entrevista con unhas preguntas horribles. Un señor de 50, creo que tiña 55 anos, veume a decir, a, veume, o sea, imagínate o que lle tuvo que chocar para que me viñera a mí a decir persoalmente. En plan, todo, en plan, ay, como me gustó ese vídeo, mi mamá, explicábalo muy bien, tal, no sé qué. Es como en plan, un señor hetero de 50 y pico años que me ven aquí a decir esto. Dijo, bueno, pues, a ver, está muy bien, así. Pero claro, no Oh, esperaba qué que llegue guay. calado. Eso es súper Pues sí. guay. En plan, jolín, que te reconozcan eso. O Ya, otro trabajo, pues has aprendido.
Para un pavo en plan de 20 años, bueno, a ver, es normal que, porque está como en contacto, puede estar fácilmente en contacto con esos temas y tal, pero claro, en plan, es como de una vida más avanzada, así que se pone en contacto con temas así, o que conecte, o que cree que en plan, wow, o que se siente identificado, en plan, en cosas así, dice, ni más, pues, bueno, está bien, claro. Bueno, eu creo que hai moita xente en plan que é maior que nós que está, pensamos que non, pero sí, están no tema, eh? En todos os temas que nós creemos que non están, están postos. Xa, bueno, gustaríame máis que o demostrara máis asiduamente así para non sentirnos en plan como bichos raros, en plan nos seus contextos, pero sí. Bueno, supoño que sí que existe. Cando faz vídeos ao mellor inconscientemente non o pensas nunca, pero cando estás elaborando o vídeo, estás pensando no que a ti che gusta ou no que lle vai gustar a xente que te vai a ver? Porque ao mellor non nos damos conta, estamos xa pensando no, na receptividade que vai ter. A ver, home. No, a ver, de feito, eu creo que plantexeime moitas veces en plan, facer como exercicio, en plan consciente de facer cousas pensando en plan na xente que quero que me vexe, pero nunca me sale porque sempre me faz al final facer o que me dá a puta gana. O sea, de feito creo que sería máis fructífero así para todo o meu proxecto. O así en plan pensar un pouco máis niso, pero normalmente sempre fajo que me apetece así, non sei. Tampouco non foi en plan especialmente mal, tampouco non unha locura, pero bueno, a ver, tampouco non especialmente mal hasta agora. Por que segues en remo se iso é un deporte moi sufrido e sacrificado tanto en tempo como físicamente? Bueno, non sabes esta mítica pirámide en plan das necesidades, é? Sí, que abaixo está en plan como dormir, comer e foder, despois en plan está como necesidades sociais, tal, non sei canto. Non sabes esta pirámide. Abaixo de todo. O qué? O de todo o que acabas de dicir está abaixo, no menos importante. No, abaixo está comer e dormir, creo. Despois está como foder, reducción sexual, na reducción en plan... Pois todo, en plan, unha das necesidades nesa pirámide, necesidades que, en plan, que pon como máis ou menos primordiais, é como, en plan, pertencer a grupos humanos, en plan, serios, en plan, máis non serios, en plan. E, claro, pertencer ao grupo deportivo, pois cumple unha desas necesidades, en plan, sociais, e así. Non sei, eu creo... A ver, sempre tiñe en plan, moita xente en plan de Boiro ou así, di que ao Club de Remo que é unha secta, tal, non sei que, están aí todos metidos, tal, non sei que. Plan, a ver, claro, é unha secta, porque, coño, chamase de ter compromiso con algo na vida, ou seja, tampouco non... Non sei, a min, en plan, divírteme, justame ir, en plan, paso ben, en plan, teño amigos, de moitos amigos, bueno, moitos, non moitísimos, pero é que teño amigos no Club de Remo e tal, creo que é enriquecedor para calquera persoa, en plan, formar parte de un proxecto, porque ao final é un proxecto, en plan, todos os anos estamos intentando, en plan, ter máis patrocinadores, porque, de feito, agora estamos metidos en plan dentro do Club de Remo, en plan, ter patrocinadores, en plan, facer os mellores resultados posibles, sacar o número maior de barcos e de categorías posibles, en plan, competir ao mellor nivel, en plan, ao final, estás envolto nun proxecto que ti és parte del, joder, justo en plan, leválo adiante e tal, non sei, en plan. Ver si me vale, vas a deixar a moita xente borracha, eh? Por qué? Estás vendo os comentarios? Ah, sí, por mover moito o móvil, é que estou na cama, eh? Sí, puta. No, tío. No, pero tamén están dicindo por cada en plan chupito. Ah. O sea, non me sei explicar, ¿Dónde estaba la pregunta? Ah, preguntabas por el tema de la alimentación. Si eres vegano o vegetariano o algo así. Sí, son vegetariano, pero... Sí, son vegetariano. No está, poco sin más. Tampoco, no sé, ya hay muchos, bastantes... Bueno, desde, no sé, 2015 o así, en plan, por ahí 5 años o así. Pero tampoco no... Está bien. Voy a hacer las preguntiñas. ¿A ti as filloas o as orellas? Preguntas que te encantan. Xa, ay, mira, pues a mí me gustan bastante las filloas, la verdad. Pero bueno, las orellas tampoco están mal, ¿eh? A mí las orellas, así unas orellas bien hechas, también me gustan, ¿eh?
No, justo me os fillo, o sea, sí. Penso que me gusta máis... Bueno, hai o Legends que sí que están boas. O que pasa é que a miña nai é como moi odre, e así, justo en plan, como botarlle moitas cousas a todas as cousas. É como que fai unhas orellas así moi machuquetas, e así, a mí eso non me gusta. En plan, justo me son máis que son así crocantes, e así. Pero as filloa sempre, penso que as filloa sempre. Unhas filloitas sempre se comieron, eh. Unhas buenas filloas, mira, que comían entraban ahora, eh. Cago en diol, eh. Hay mucha crítica, ¿no? No crítica, en plan, sino así de, joder, tío, vaya preguntas. Pero yo noto que con preguntas como esta, por ejemplo, mítica a la tortilla, ¿no? A cómo se vaya a tortilla y tal. Son preguntas muy chorra, pero que yo noto en los vídeos, después cuando os reviso así muy por arriba, intento mirarlos sin que soe moito a mi voz, veo que a las personas que están no otro lado de la cámara, como que se relajan, empieza a conectar, ¿sabes? Como que empieza a fluir, o sea, más. O sea, es algo que es muy fácil de conectar, obviamente, es fácil de conectar, porque todo el mundo come tortillas, fillos, de toda la puta mierda, entonces como en plan, como súper cercano, que le permite en plan como, no sé, en plan, volverse a poner otra vez en su situación, y no como en plan, tener la presión de, ay, estoy hablando en plan con gente, así que me da tal, no sé qué, supongo que será un poco por eso, así. Sí, es que en los primeros vídeos decía, porque a gente me decía, pregunta eso, y yo preguntaba. Pero luego, cuando revisamos vídeos, decía, hostia, me cago en la puta. Yo después de hacer este tipo de preguntas, así muy chorras, después esa persona estaba muy suelta, ¿sabes? De falando y diciendo cosas, decía, me cago en la mar. A veces tenía que preguntar más por filloas, por los churrascos y de porco de tenreira, ¿sabes? ¿Por qué me fijaste? Porque estaba muy ajarrado, tenía que estar más suelto. Ah, no, difícil, porque ti, sei que a ti estas preguntas fan chunga gracia que non vexas. Mi madre, riso filloas, come filloas, jutá, caldo, callos, jutá. Por eso xa dixen. Cal é o teu prazer culpable dos estereotipos gallegos? En plan, guilty pleasure, sí, pues non sei, é verdade, non como dixen. Os prexidos gallegos, non sei. Que me gusta moito decir depende, así, e contestar con preguntas, podría ser un deses. Non sei. Si sí contesto moito con preguntas, e de feito creo que o 80% das veces que contesto algo son preguntas. Son moi gallego, ves que gallego soy. E ti notas que iso, por exemplo, non, que estiveches vivindo fora, claro, non sei se é mellor extrapolalo a outra cultura, a outra lingua, se fai, porque claro, eu, por exemplo, non cambio moitos de linguas. Sigues facendo esas tipos de cousas? De preguntar cando tens que responder e cousas así? Ya. Sí, sí. De feito, pásame moito, en plan, con xente, en plan, porque claro, o traduzo, na medida do meu dominio do idioma que estea falando, en plan, traduzo a miña forma de expresarme e a miña forma de expresar unha idea, que non sempre é, en plan, como máis directa, sempre. E moita xente sí que se, en plan, sobre todo o humor, en plan, é o que dixo sempre, que sí que podes, en plan, transcribir o código, pero transcribir, en plan, como a cultura e toda a comunicación é moi difícil, en plan, a outro idioma. Entonces, en plan, como usas as mismas fórmulas comunicativas que en gallego, en plan, en alemán ou en inglés, moitas veces xente non entende, en plan, por exemplo, a retranca, que como, en plan, a mí costoume moito descubrir o que era a retranca e despois dime conta que le vaba usando toda a miña vida. Pero, en plan, sí que hai moita xente que non entende, en plan, claro, teño que explicarlle, isto é gracioso por isto, despois din, ah, vale, despois, en plan, cando xa me coñecen, en plan, o que sei, de un mes ou dos ou tal, xa aprenden, en plan, esa forma do humor, pero senón non a saben, é un pouco así chungo, pero sí. Pero, a mí, por exemplo, tome moitos problemas, ou de preguntar, por exemplo, que acabas de decir ti, de estar fora, falando en outras linguas, eu contestar con outras preguntas, decirme, tío, podesme contestar dunha puta vez e deixarme de dar voltas? Eu, non, pero se estou contestando. Podes nos contar un exemplo práctico deses problemas que tiveches? Imos a cear a este restaurante. É que eu podría contestar. E iremos? En plan, claro, un catalán, un español, non sei. Pero ahora non me acordo ahora exactamente así de exemplos concretos, pero deste plan de vamos a facer tal cousa, eu, porque non,
Ya. Y cosas así. Ya, sí, entiendo, ya, en ese plan, sí. Ya, a mí también me te han pasado, ¿eh? Sí, como en plan, sí, como que como que creen que no es como una respuesta definitiva o algo así, que como en plan, falta algo ainda más porque no necesitas como una sentencia rotunda sobre eso, tal, es que están como confusas y sí que me pasa eso a veces. Enfádense, pero es que yo quiero. Son así. Somos así, bueno. No, no hay que hacer. Pues Mario, muchísimas gracias de compartir este rato con nos, A ti de, por bueno, contarme así. entrar na, neso, nun día máis teu, moi agradecido. E a xente tamén que nos está vendo. Ti pasa con este, de ser así. Así. Facía o máis antes, pero dixerme, tío, maduro dunha puta vez. Puta vez. Eso é el dominio cultural de todas as xeracións, eh? Si siguen facendo, eu apoio, tipo, si facendo. Ahora fago muitísimo o de, claro, non se me ve, pero de colocarte así e facer así, faz, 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 faz. Eso está moi pasado, eh? Eso xa caducou. Buah, tío, pois pues isto aínda moito máis. No, claro, por eso ten gracia ahora. É mainstream. Pues nada, meu, un súper agradecido a toda a xente que nos estuvo seguindo, comentando, mandando as preguntas tamén, un súper agradecido. Bueno, seguiremos aquí ata que dure o confinamento. Non sei se aguantarei todos os días, pero... Un sete niños máis, aínda se duran, ti tranquilo. Me cago en Dios. Pues nada, un micazo enorme, moitísimas grazas, obrigadísimo a todo o mundo. Vémonos mañán noutro directo. Abures, pasado ben, Aperta. así, non drogarse, chaos.